Celebramos o acto de homenaxe ao autor, como decía don Eduardo, de A Romaría de Xelmírez, de Arredor de sí, dos Camiños da Vida, do Libro dos Amigos ou do Mesón dos Sermos. Son xoias literarias na nosa Galicia e alén das nosas fronteiras. En esta edición homenaxeamos non a unha persoa en particular, senón a unha editorial, a Editorial Galaxia, pola especial relación de don Ramón con Galaxia, da que foi, como decía don Eduardo, o seu primeiro presidente. Ten a palabra agora a secretaria da Fundación Otero Pedrallo, dona Patricia Arias Chachero, para proceder á lectura da acta de concesión do Premio Trasalba 2025. Bo día, eu son breve. O padroado da Fundación Otero Pedrallo, reunido o 27 de decembro de 2024, en xuntanza ordinaria, acorda por unanimidade concederlle o Premio Trasalba de 2025 a Editorial Galaxia. O patroado recoñece na Editorial Galaxia todo o que ela ten significado na promoción da cultura e da lingua galega e o papel que desenvolveu no renacer cultural e lingüístico de Galicia dende a súa creación en tempos difíciles ata o momento actual. Por outra banda, non se pode ignorar a especial relación de Otero Pedrallo con Galaxia, da que foi o seu primeiro presidente, cargo no que permaneceu desde 1950, ano da súa fundación, ata o seu pasamento en 1976. O afecto e a simpatía que don Ramón sentiu pola empresa levou a alegarlle no seu testamento a casa solar que herdou dos seus maiores, sita na parroquia de San Pedro de Trasalba do municipio de Amoeiro, con todo o seu mobiliario, enseres, pertenzas, folganzas, alpendres, viñedo, horta, souto de castaños, terreo cereal e demais anexos. Con este premio, a Fundación Otero Pedrallo quere recoñecer, ademais, o esforzo, a empeña e a entrega que a Editorial Galaxia ten feito ao longo destes anos por difundir, publicar e dar a coñecer a obra e a persoa do insigne ourensán. Grazas.